queridos amigos e amigas da Senda do Moucho, seguidores e seguidoras todos dos nosos perímetros medioambientais. Estamos no río Morgadán, un deses ríos que é tributario do río Miñor que fan conta, a construcción dese val, do Val Miñor, que tanto nos gusta e que está aquí, na zona de Gondomar. Nos imos preparar este percorrido sin facer a senda oficial indicada. Queremos levarvos máis arriba, a chegarvos o que son as estribacións do Parque Natural do Monte Aloia, onde o río Morgadán nace. Agardamos que vos guste, agardamos por vos este sábado 12 e domingo 13 de decembro, ou de Nadal, se queredes. Felices festas e aquí estamos. Ata pronto.